na zona de sempre, ven á dereita ou ven á esquerda, nesa zona, nesa curva, se abre. E tan pronto poda a empresa que fixou outra vez, fará, levantará, porque non é explotar por encima, igual que fixo no outro topo que quedou moi ben, e o solucionará, xa está avisado. Está avisado, non vou decir o nome da empresa, pero a mesma que o fixo da outra vez, que o fai as máis ben, e que vostede sabe que ten planta propia. En canto ao lesende de que había residuos sólidos urbanos, un depósito ali junto ao cementerio, que se recolleu, si se recolleu, se dixen que eran electrodomésticos que carecían RAE, e quero recordar, por favor, que chegou a todos os domicilios unha nota, aproveito a súa intervención para recordarlo, na que cando teñen aparellos eléctricos ou electrónicos, todos aqueles que funcionan a pilas ou que funcionaron con electricidade, iso está prohibido depositarlo na rúa, prohibido. Pero poden chamar ao concello, ao teléfono e decir que lle recollan en domicilio eses aparellos. Entón, veñen unha vez ao mes, por favor, somente telos no baixo da casa durante o tempo que vai, o sea, un mes, e los van a recoller ao seu domicilio. Non os depositen na calle, siguen aparecendo, eu non sei se son vecinos de Ousame, se non o son, pero siguen aparecendo neveras, siguen aparecendo planchas, siguen aparecendo lavadoras, e o que facemos é recoller no domicilio para que iso non volva a estar aí. Neste caso, era outro tipo de, o sea, eran electrodomésticos, pero que lles tiñan extraído o que é a parte do motor. Todo o que era eléctrico e electrónico, yo eliminaron. Xa non teño que explicar como sería eso, e deixaron solamente o que é o exterior. Iso xa, cando se recolleu, ni siquiera se pudo levar a unha planta de RAES, de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos, sino que hubo que machacalos e levarlos a unha xestora autorizada de refugallo, de elementos que non se poden reciclar, si hai nese mesmo lugar vostede di que traballadores do Concello, si, xa sei que ten a fotografía, depositaron follas de retirar de acumulado, investigaremos se é así, se lles dirá que o retiren, igual que retiraron, por exemplo, xunta a piscina onde se tiña esa actuación, depositaron follas e vegetación provisionalmente. A mí me parecía que estaban mal estructuradas, o retiraron e tamén se lle dirá deso. Vale? Si é que así o fixeron. Para que non se pode deixar máis alá dunhas horas antes, porque pode depositarse hasta que venga o trator a recollero, pero non pode quedar alá máis de un día ou dous sin recoller. Vale? Co cual, xa Ramón, que estábamos falando antes, se encargará de ir a mirar mañá mesmo e de avisar aos operarios para que non sin falta o trasladen e o sitio onde está. Queda na man del mesmo, de concelleiro e teniente alcalde. Vale? En canto a Val, aportamos toda a documentación, eles están intentando, pero bueno, nos seguimos e mandamos todo o xulgado, paxinado, toda a información, suponemos que dará. O pobre sabemos que se os concellos non intentan a veces a recuperación do aval é porque é latosísimo, larguísimo, pero non te podo rendir por eso, hai que seguir hasta o final porque intentar conseguir, vale? Por suposto, vai valernos para facer actuacións de reparación, pero non vai valer para botar unha capa de armadura porque non iba no proxecto inicial. Me di que lle explique, o de Cambollo xa falamos, que lle explique o da RD. Que quere saber en concreto da RD? Pois, financiación, canto soporta, para o Concello. Os datos de todos os concellos, ahora mesmo de memoria non lle podo decir. O Río de Lousame aportou ano pasado 1.000 e algo de euros. Sabe que en canto ao turismo, a xestión do xeodestino, esta comarca aporta municipalmente moitísimo, bueno, non é nin comparable, en porcentaxe, nin en cantidade. Que aportaron o ano pasado. 2016. Este ano a aportación vai na facer agora, como non temos, e o que se decideu en xunta é aumentar esa aportación. Por que razón? Nós a través de convenios con turismo estamos conseguindo financiación que requiere unha aportación municipal. Non temos nin que xestione, aquí sabe que está de momento levándose a rede de aquí, igual que na comunidade neste momento, e estamos facendo as xuntas ata o de agora. Ora o persoal que a través dun proxecto se incorporou a través dunha
empresa aportou durante os 3 primeiros meses ou nos 4 primeiros meses deste ano, pero empezou agora, en vez de empezar en xaneiro, acaba de empezar, co cual 4 meses vai a estar xestionando, facendo como as funcións administrativas a empresa que foi a adxudicataria do proxecto que se fixo e que se presentou ao turismo. E temos tamén por parte da Diputación fun a reunirme co deputado que leva o tema de turismo, xa fai uns meses, nos volvemos a ver en Madrid, que tamén estaba tanto a representante da Xunta, porque fomos a Madrid un día, viñamos enseguida, o sea, un viaxe destos latosos, pero que creemos que tiñamos que estar todos os concellos da zona para dar señales, o sea, para presentar un vídeo que supoño que coñecen, que está por aí, para presentarle a todo o mundo ali a publicidade, se agotou enseguida, e nos viñamos xa inmediatamente, despois estaba o diputado, que tamén van a apoiar iniciativas deste destino e que están apostando, hai que decirlo, desde a Diputación, pois pola dinamización turística da provincia da Coruña. O diputado xa sabe vostedes quen é. Hai unha previsión... E agora mesmo están salindo líneas, presentamos o convenio con turismo, pois hai intención de seguir, estamos elaborando o proxecto para presentarle, e si vostede ten interés en un momento, cando este, mo pregunta, cando este elaborado, e o trasladamos. Se elaboraron, hai un montón de material que se remiteu a todos os axentes do territorio, está aí para distribuir, son caixas con guías, pois se reuneu a xente que fai, as asociacións de sendeirismo que hai e o personal de cada concello se reuniron, se elaboraron en combinación con eles todas as rutas de sendeirismo destes 5 concellos, tamén rutas de BTT, se reuniron con BTT, Asociación de Lousame, Asociación de todos os concellos da zona, e o fixeron en reunións de traballo a empresa, o sea, a empresa que os elaborou especialista en este tipo de rutas, máis os axentes implicados, foron eles os que elaboraron a ruta, se fixeron os folletos que están agora por distribuir, van a estar en todos os estabelecimentos de Lousame, de Noia, de Son, de Outes, de Muros, van a estar para que se podan utilizar e distribuir. Ao mesmo tempo, aparte destes dous, que son BTT, patrimonio, sendeirismo e tamén unha guía de servicios tanto de hostelería como para poder hospedarse. Todo eso e agora están co diseño da app do mesmo destino. A mí todo isto parece moi ben, pero... E tamén houve, agora están cas mesas sectoriais, é dicir, se reuniron, a primeira reunión foi en Lousame, no local de Cruido, onde estuvo reunido unha persona especialista en turismo, con as persoas da asociación de todos os concellos, estaban de Portosín, de Noia, Portosín, Portosón, Outes, a Asociación Noia Histórica e a Asociación de Turismo Ría de Muros Noia, bueno, varias persoas, porque eles teñen que ser os motores de, aparte de que as administracións apoyemos con proxectos, se non se implica o sector que se adica a esta actividade, é imposible. Eles son os principales implicados. E se presentou un proxecto de unha ruta dos 5 concellos que sería a que vai polo camiño de Santiago a mesma, pero nestes 5 concellos para facer como unha ruta de sendeirismo que como ir traballando xa o proxecto que se ten do camiño de Santiago, pero ter as rutas establecidas, analizadas, e se presentou. Esperemos que non lo acepten, pero mentre non aceptan o proxecto, non sei se está aprobado ou non, non sabemos se vai ser unha realidade. Estiveron todos de acordo nesa mesa en que era o proxecto que querían que presentáramos. A mí gustaría que todo o esforzo que se dirixe con este geodestino se enfoca cara ao turismo, gustaría que tamén que se formara un geodestino e que se dedicara a buscar, en vez de tanto turismo, igual que se fixeran cousas sostibles e que creara máis emprego. Nos, por exemplo, na Voz de Galicia, leíase que o Banco de Terras, que ten disponibilidade no Lousame, non sei canto, é o concello que máis disponibilidade ten no Banco de Terras, entón, eses esforzos que se puderan orientar tamén a outras cousas que non sean turismo. En Europa hai cartos, hai que presentar proxectos. Hai que presentar
días, e hai cartos. Sí, menos cada vez, pero hai que traballar. O ano pasado, Galicia deixou de recibir 9.000 millóns de euros. Eu perdome con esas cifras, pero é a realidade que está aí. É a realidade que está aí. Entonces, eso esforzo, sí, pero quería aclarar isto porque, vamos a ver, como repercute o geodestino en Lousame? Esa é a miña pregunta. Ou como vai repercutir? Que repercusión? Non podemos, pues, seguramente, menos que nos concellos que son maiores e que teñen maior estabelecimentos hosteleiros, pero vostede pregunte aos que temos, os que podan xurrir, se non podes, a sombra destes proxectos, se non poden xurdir iniciativas tamén empresariais, deberan, e tamén se pode, e ten que haber iniciativa privada para isto, e ten que haber moitísima reunións, en canto ao que vostede di, e non se pode mezclar, porque non é que deixe de haber dinamización turística para ver outra cosa, non ten que haber a dinamización turística, e ten que haber, que non se contradí, e tamén facer cursos. Estamos, a ver, dentro do Concello, a parte de poder presentar proxectos que se pode estar traballando, non? Se estivo facendo moitísimos cursos destinados a moitísima xente distinta en diferentes ámbitos para tratar de que a xente aposte polo rural, definir que ten futuro, buscamos, presentamos, e a xente vai a ver experiencias que hai en Galicia, xente que vive desto, que ve que é posible vivir desto, pero ten que xurdir a iniciativa para apostar por isto, porque dende o Concello que non podemos crear unha empresa, podemos fomentar proxectos, pero ten que haber xente implicada que quere dedicarse a isto. Seguiremos traballando, próximamente de medio rural vai haber na Casa da Cultura outras xornadas deste tipo, faremos visitas a un dos concellos que apostou por isto no medio rural, por a explotación do monte sostible, sustentable e ao mesmo tempo que permite xerar emprego, pero ten que xurdir tamén a iniciativa a través de asociacións, de persoas que viven en Lousame, de apostar, de creer que se pode. Nos faremos todos os esforzos posibles. Facilitar os medios a xente. Nos a información ya damos toda, vamos a reunir a todos os autónomos do Concello nos próximos 15 días, en abril, vamos a reuniros a todos, hai un montón, para decirle a línea que acaba de sacar, que presentaron outro día a través de Asociación de Empresarios, en Noia e que asistín, toda unha batería de axudas destinadas aos novos autónomos, ás mulleres autónomas, a todas as líneas de axudas que descoñecen para poñer os a disposición, fomentar que o asociacionismo, e non solamente local, sino comarcal, que creo que hai que apostar por eso, e que se despertan iniciativas sepan como financialas e sepan que é posible, porque a veces descoñecen o que hai que acudir a estas reunións. Cando anunciamos estas reunións a través da web, a través de, incluso dirixíndonos persoalmente ás persoas, hai que acudir a todo isto porque a formación que hai é un interés, que non é outro tipo de asunto. E ainda así faremos outro esforzo de, unha vez localizados, facer reunións pequenas, sectoriais, para tratar de motivar e tratar de que se podan beneficiar de todas estas líneas que saen e crear emprego, porque os pequenos autónomos, ainda que non son grandes empresas, pero xeran moitísimo emprego no país. Propano. A reparación de veces, digo que é distinta, veña a consultar as facturas cando crees. Tanto Propano é o depósito que está arriba do restaurante, que se fixo co edificio, me pregunta como se fixo ese edificio, o contratou e fixo a xubilación a todo o procedimento a Consellería de Turismo. Co cal non temos as facturas dese edificio porque non fomos nós os que pagamos ese edificio. Pero digo, a reparticións posteriores? Reparticións posteriores cando hubo un problema que había un problema na cuberta e se executou eu mesma, un técnico, fun a turismo, a unha entrevista ali, viñeron a ver e co que tiñan de retención do aval da persoa que levou a cabo esa obra, nos asignaron, creo que está por aí a factura, 9.000 e pico de euros que fixo a empresa
bueno, non por publicidade de empresas, que fixo outra empresa local, próxima, e fixo a reparación e quedou en excelentes condicións porque non hai ningún tipo de filtración neste momento. Se sustituíran os cristais nos dos laterais para que houvese aireación, porque mentre non se ocupaba se producía condensación e agora se volverán a... se puxeran unhas laminillas de aluminio para que houvese ventilación pero non houvese cristal e agora se volverán a poñer as que tiñan no inicio para facelo máis habitable, non? Porque xa estando con xente dentro no momento xa non se produce a condensación dos cambios de temperatura. Me de a recollida de lixo e a pregunta era si que todavía era deficitario o decreto 21 é este que está aquí onde hai un cambio de titularidade unha baixa nun recibo, modificación de epígrafe, é ese Decreto número 21/2017. Aquí fala de aprobación definitiva. Unha reclamación e tal, pero fala no segundo punto de aprobar definitivamente a taxa por actividades e tal, e dá un importe. Falamos do número de recibos e dun importe. Bueno, pois, polas aportacións que se paga a mancomunidade, pois a min salen unhas contas que porque vostede, máis menos... pero mire, unha cousa digo decir, non é exacto eso, porque se multiplica eso pola cantidade que paga un domicilio de calquera de que estamos aquí, non todos pagan igual. Non, usted aquí pon unha cantidad que se recauda de 118.000, é a totalidade. Entón, nos pagamos unha media de 11.200 euros de cuota de mancomunidade, e se cargo máis, porque hai que pagar... Ten a liquidación xa verá. Entón, temos un desfase de 15.000 euros. Bueno, hai un desfase e vostede que quere... Non, eu non quero nada, eu estou facendo incapé porque estamos arrastrando isto desde fai tempo, xa saleu nalgún pleno máis. Sí, e vostede propuxo subir o recibo. Non poña na miña boca. Entón, pero dígame que Non, eu o que dixen é que os servicios non poden ser deficitarios. Eu foi o que dixen, non dixen... Eu non estou aí. Claro, entonces, non me pida que eu tome decisións. No, pero non dixo tomar decisións, a ver, señor Paradero. Sí, xa está dicindo que é o que pido. Vamos a, porque foi así. Vostede acaba de decir vostede moi claro, foi totalmente expresivo e concreto. Ben, vostede di que... Vostede acaba de decir que os servicios non deben ser deficitarios. E quere decir eso? Que as tasas que se cobren teñen que financiar totalmente o servicio prestado. Deben. O cual, se non o financian, para que o financien, solamente hai unha saída. Sí, para que... Estamos arrastrando cada ano 15.000. O dos anos de atrás, que nos actualizaron as cuotas do lixo. E vostedes saben... Como que non se actualizaron as cuotas do lixo? As cuotas do lixo, non? Hubo uns anos que nos actualizaron e levamos ese arrastre. No, non ten nada que ver. No, que non ten que ver é certo. A ver, pero vamos a razonar. Pudo haber anos en que o déficit foi maior, porque non estaban actualizadas. A cuota que temos agora é a que aprobamos en pleno entre todos. Pusemos un precio e a subida, vale? A cuota que temos agora. Vamos a ver. E hai un servicio que se nos factura cada ano. Non nos están cobrando de atrás, nos están cobrando o que recollen este ano. Entre cuota ordinaria, cuota extraordinaria e outras cousas temos o servicio ese. E é deficitario en 15.000 euros. E quero dicir eso, que o Concello ten que poñer a parte do que aportan os veciños ao recibo do lixo, ten que pagar 15.000 euros. Sí, pero que o lixo, a centralidade, son máis servicios, quero dicir... Sí, pero é que non hai outra solución. Entón, por eso eu digo, a solución que se propón... Deficitario é o pago das nóminas, deficitarios son moitas cousas, por eso, vamos a ver, sí, claro, se nós ingresamos 700 e pico mil euros de impuestos e temos de nómina 912.000, pois xa, por exemplo, non... É verdad, entonces... Eses datos non se preocupe, cando veño o orzamento vamos a analizalos en profundidade. Cando veña? O que son, ahora mesmo temos orzamentos, vale? Sí. Temos orzamentos, vale. E temos orzamentos do 2016 que feitos por non lle vou facer historia. Feitos, e non son por culpa de quen lle está falando, sino por
circunstancias alleas que vostede coñece e se é honesto con todos nós sabe que non son responsabilidade deste equipo de goberno, vale? E ainda que teña que asumina, senón porque por circunstancias non temos a persoa que ten que elaborar esos orzamentos, que é a secretaria interventora. Un ano de baixa, outros días, outros meses e agora cesou, vale? Pero sigue de baixa. Entón, mentras non veña a cesar o Concello e podamos solicitar outra persoa ou seguir ca persoa que temos agora mesmo, que é Paula Ares acumulado, que estamos encantada porque fai un excelente traballo, que direi, mil e unha vez, excelente traballo aquí e na mancomunidade, nos sitios onde está. Entón, se ela sigue, pois nós encantados, e se temos outra persoa que veña que supla este posto, se é que pode vir alguna persoa, pois tamén, para solventar esta circunstancia. Estando Paula agora, co que temos agora acumulado, vamos a intentar, pois xa programamos, poñernos ahora mesmo, aparte do que lles dixen outro día na reunión, que estamos traballando pois, na adxudicación das horas do sal, na adxudicación de servicio de mantenimento eléctrico, estamos tamén na adxudicación do suministro eléctrico por parte des eléctricos para obter un mellor precio. Estamos con todas esas cousas. Licitacións tamén. De Toxos outros, e máis de... Sí, eso xa están feitos. Estos borradores están feitos. Por lo menos, tenos feitos o técnico xurídico e están para que o revise a secretaria e os debemos a xunta de goberno. Xa están elaborados. Un e o outro. E intentaremos levar algo máis. Sigo con os puntos que me expuxo, porque senón os demais non van a poñer de español. Se quere algo máis despois, me sempre, me paga, e a con respecto a todos os outros, vamos a ver, se fixo, ustedes saben que de San Xusto se intentou licitar en dúas ocasións, se quedou deserto dúas veces, para que, a pesar de que nós tiñamos todo o interese en que está aí, vale? Dúas veces deserto, e non hubo ninguén interesado. Se quitou a licitación ás minas de San Fins. Se publicou, pode buscar usted na prensa, se esperou. Hubo un intento de presentación que pensamos que iba a presentar unha persoa, de feito, dixo que traía os sobres que as ofertas ao día seguinte, e finalmente, por unha enfermedade con familiar, ou que era próximo, creo que se iba a encargar deso, non se presentou. Ni se presentou ainda hoxe. E quedou deserto. Entonces, ante a necesidade de abrilo, porque tiñamos un límite para abrilo, estábamos preocupados, íamos volver a quitar a licitar outra vez unha nova licitación, e presentouse unha persoa interesada en collelo nese momento. De feito, agora hai alguna máis, tamén da entorno, de aquí da Redonda, e se fixo un que é un contrato menor que está así, está así previsto na lei. Reúne técnico superior de hostelería, ten todo o que se pedía e algo máis na primeira licitación, que quedou deserta. Reuniu os requisitos esta persoa, fixo a súa fianza, depositouna, ten o RC, está escrito no registro dese tipo de instalacións, está dado de alta no IAE, todos eses recursos que tiña. Nós, anteriormente, xa fixéramos o trámite para a licencia deste edificio de sanidade que me pregunta. Eso é a posterior, vale? Porque contactamos que os servicios de sanidade nora e dice que eso no primeiro, como todos, como se fixo ahora un carrero recentemente noutra parroquia, a visita ainda non se produxo, estará a ir, o técnico sí que foi o técnico municipal, pero os de sanidade pasarán despois e comprobarán, e se tens que facer correccións, algunhas que pedín orientación, e había unha na cociña que as paredes eran de pladur, vale? E o pladur, lle pedín eu ese asesoramento, porque alguén que visitou me dixo, un dos primeiros que viñeron, me dixo que iso así non iba a pasar. El dixo que non podía vir a facer inspección, que iso era despois de abril, pero que o ideal era revestilo ou de acero inoxidable ou alicatado. Digamos, máis ou menos era igual, e o que se fixo é poñer de acero inoxidable en algunhas zonas en que vai estar en contacto. E a campana, que tamén é estructural. E todo o demais está ahora mesmo esperando que a Autoridade de Sanidade para a súa inspección. E esa fecha na que vostede dire que hubo unha información anterior, non. Aí foi a visita que fixo unha inspección da Xunta de Turismo de Boabelo, e visitou a cociña, non había cociña, de momento nin había as paredes, porque nós tiñamos esa dúbida. Presentou, tuve que facer un informe de que, bueno, que tería reunir as condicións, pero que o que é a cociña
tiñamos xa contratado con unha empresa para que nos fixese o revestimento das paredes, porque non reunía as características que a sanidade exixe nese tipo de instalacións. E ese foi o día que hubo a inspección, o primeiro día. E logo, a empresa, pola súa conta, o outro día nos brindou a todos unha inauguración, esta na súa liberdade, eu asistí igual que asisteu moita xente do Concello, estuve ali unha hora e logo fume, pero non ten nada que ver que a inspección que houve o primeiro día. Iso para turismo tamén. Non? Como, perdón? Quen vai pagar a inversión que se fixo ahora? Turismo. A ver, hai elementos de mobiliario que os dou turismo, algún deles, vale? Como son as sillas que hai arriba todas, e algún máis. E logo hai outros elementos que o Concello, ainda que non ten ahora mesmo os orçamentos elaborados deste ano, pero si pode trasladar dende o capítulo 2, por exemplo, o sexto, que agora vamos a ter que facer, pode trasladar, mentre non nos temos aprobados partida, porque senón alargar a facer o traballo. Temos factura deses gastos, non? Imos ter algunhas cousas ainda, non? E algunhas cousas ainda non. Por exemplo, a instalación do gas e todo eso, houve actuacións que facer. De poñer a prova, formaba perfectamente, pero tuveron que vir unha empresa especializada, o contrato de propano para Servina, todo ese tipo de dar de alta tamén en Fenosa, co boletín, todo eso se fixo. Moito traballo. Moito. E o que esperamos e acabamos todos é que non que siga, que teña que sexa quen sexa o que o explote, que pois que lle permita vivir dignamente para que poda estar aberto e poda dar un servicio a todos os que visitan o museo, os que viven ali, e que, salvo que alguén queira, pois velo coberto todo como estuvo no momento de silvas, de ruido e arruinado. Tamén é outra opción. Tamén é outra opción. Habrá que poñer a funcionar. Cerrado, malamente pode... Non está cerrado. Bueno, Non está pechado, non. Non. Ahora abre todos os días. Sí. Isto horario xa publicado, me parece, que na Ría de Morosnoia, porque puxeronse en contacto con e eu sei que o domingo pola mañá a mí me comentaron, eu non fui ali dende ese día, de inauguración, que había xente comendo domingo ao mediodía, pero non é cousa miña, é un negocio particular. Pero eu iba a dicir se había alguma previsión para a Semana Santa de abril. Sí, está aberto. Está aberto ahora todos os días. Ante as 9 da mañá eu falei, falei con xente que estaba ali, chamei concretamente porque me estaban chamando do Ría de Morosnoia pedindo o horario de apertura e xente que quería contactar para encargar e como non saben o teléfono chaman aquí e se lle dá o teléfono que lle chamen a eles. Cando empezou a abrir o diario? Dende o día da inauguración. Pode coller o día libre como caltera e logo o horario, os días que haxa visita ao museo, obrigado. Non, eu non falo do restaurante. Eu non falo do restaurante, falo do museo. O museo, ben, vostedes saben que se dixo aquí, que pensei que estaba falando do restaurante. Non. E eu non teño que preocuparme. Claro, teño que exigir deste dato que se exigen os pliegos. Pero, en canto ao museo, unha visita ainda fai moi pouco tempo, de varias personas, autobuses. E o que se referirá a vostede é de ter unha guía permanente ali. Nos estamos esperando que Arturo de contratado a persoa para o arquivo, que ten os plegos feitos, que o revise a secretaria e faga a contratación, que tamén faga para contratar unha guía, porque o pedimos mediante unha subvención da Diputación. Pero este ano sereu distinta e a contrataremos dende o mes de... intentaremos dende o mes 1 de maio hasta finais antes do inverno para estar permanentemente aberto. Señor Torres, señora Carlos... non, pensei que ibas a falar. Vostede? Ruego, son preguntas. Claro. Non, A ver, a mí non sei que se conflito non fixerades, porque non dades a oportunidade se queda de que se escoiten as mocións que vamos a facer. A ver, que yo explique, pero é que iso é a norma, é dicir, vostede di que debo a emoción e votamos se é urxente, porque é unha moción de urxente, non foi incluída na primeira. Se votou a non urxente, eu digo. E entón, non la consideramos urxente, non? Pois, nós intentamos ter esa moción. Rogos e preguntas, que rogo ten vostede? Fagamos rogos ou preguntas, que eu lle contesto a todos unha pregunta. Non é unha pregunta, si, non é unha pregunta concreta,
para que se declarara o Parque Natural o terreno se opinimos de Pedrero, que se chama Fonte Cavada, porque non se pode declarar, se nos complicamos non invitación ten nada, o Consello libremente pode decidirse sobre a Parque Non Natural. pode solicitar, non? Ou pode decidir, vale. Antes de facer iso, temos moito que falar con todos os afectados na zona, e porque agora mesmo, mire, solamente dicirle con respecto a esa pregunta, que a hora do día, pois a elaboro, como presidenta, a elaboro o grupo de goberno, a elaboro el, non? E metemos as mocións que consideramos que deben ir. Vale. Entonces, esta non é importante. Eu non digo eso, non a incluí na hora do día. Dígame outra. Desde o 10 de outubro nunca foi importante. Eu digo, nese punto había cosas Había había puntos. momento para poder falar deste pleno. Se pode falar dese tema cando você de ver, pudo vir a comisión que tivemos outro día de seguimento e control a que non veo, podemos falar dese tema. O foi usted convocada a 1 da tarde. Eu traballo, eu sí traballo. Sí, porque outro agora iría. Os demais tamén, A mí me deixan contar o Pois, Vale, pois, entón, esta non é urgente. Porque ninguna das nosas mocións foi presentada no pleno, ninguna. Desde que empezamos... Non é certo, eu recordo perfectamente a cuadrilla caprina municipal que vostedes querían poñer que trouxemos aquí a pleno. Unha, rectifico, sempre mandamos mocións de cosas que sí que son importantes, Vostedes cosas que poden afectar directamente ao paisaje, sigue presentando mocións e nos se incluirán as que se considere que se deben meterse, meterán na redoría, non se pode. Vostede presente. Entonces, tan inoportunas son as nosas mocións. Eu non digo que sean inoportunos ou non inoportunos, vostedes siguen presentando. Se é rumbo. A rumbo non, cumprindo con o seu traballo como Claro. Bueno, entonces, tamén, unha vez comentamos as facturas que había na Miguel de San Fils, dos outros, que eran moi altos, que era por potencia. Se refire vostede a luz? Claro, Sí. dixestes que era por potencia. Por potencia, dixestes. A ver, como que se basou a potencia? Xa cambiaste, o sea, xa agora usades menos potencia. Non, Por? pregunto. A ver, hai un dos edificios Sí. en que hai un tipo de instalación, incluso un taller, en unha delas de carpintería, Esos que, outros. no, na miña de San Fils, que require un tipo de suministro, unha potencia, e está esa contratada, entón o tipo de potencia que tes para que funcione unha serra, porque funciona outro tipo de elementos, non é a mesma que para o alumeado simple de unhas bombillas, e ten esa capacidade. E son eses edificios. Están facendo unha revisión, que tamén o comentamos en alguna ocasión, nesas reunións que procuraremos tamén ter a outra hora para que vostede poda asistir cando sexa posible, Se pode falar. en que se fala de que hai unha empresa de enxeñería que está estudiando toda a facturación, reclamando, que incluso estamos pensando en recuperar da Diputación o que é o cobro de taxas as eléctricas, de recuperarlo para o Concello, para facelo dende aquí, para poder facer un control directo sobre o pago deses impostos. E que se está mirando, algunhas se correxiron, de cambiar potencia, van mirando contador a contador e correxindo, xente experta no asunto, mirando que potencia se necesita, para reducirla, e no caso da Avenida de San Fils todavía non se modificou a potencia, porque para esa instalación fai falta esa potencia. E ora se deu de alta, o que tiña era luz de obra, a cafetería tiña luz de obra hasta que empezou o funcionamento, ahora mesmo. E agora se deu de alta, se presentou o boletín, e o boletín que se presenta ten as características dun enxeñeiro industrial que define a capacidade, o sea, a potencia que necesita ese edificio. E a que se contratou, agora vai a pagar a persoa que está presentando o restaurante, e cando non funcione, esperemos que nunca pase eso, pero pode pasar, se pagará o que gaste, pero temos que ter reventada de alta a instalación. E ainda así... E se colocou algún foco máis de luz, que non había, na entrada do poboado, unha hacia a Sinal. Que potencia era, bueno, a subida? Ahora non recordo de memoria, pero pode mirar cando queiras, no CUP. A parte, creo que o seu grupo pideu as facturas e creo que se lle facilitaron. É que a mí tamén me parece unha tensión que entre os outros e as minas, por exemplo, 270 euros de luz, a ver, por exemplo, esa factura que hai aí é de todo, tanto de unha cousa como de outra, e van xuntas. Por que van xuntas? Porque aquí, dende a intervención, se fixo unha clasificación das facturas de suministro eléctrico por áreas. É dicir,
locais, eses dous, Sanfins e San Xusto como museísticos, depende da cultura, supoño, como edificios de servicios sociais, pois está o PAI, o sea, a guardería, está o centro de día, e esos van xuntos por outro lado, por eso a usted lle aparece. Ten 244 euros, por exemplo, abre todos os días. Sí, pero abre todos os días. non se preocupe, calquer día eu tamén estou sorprendida deste recibo, non se preocupe que calquer día virá un reaxuste, porque seguramente están pasando un recibo. Non, pero eu sei, se é unha actividade que non se sepa entre os outros ou así, ou nas minas. Mire, calefacción, me está apuntando moi ben o director alcalde, que un centro de día ten calefacción de gas. Vale? A ver, non estou dicindo que non, pero espere que yo digo. é moi pouca, que eu non estou Non, está dicindo. dicindo que é moi pouco, a mí tamén me parece, 220 algo de euros para o centro de día, pouco, se temos en conta, se En tivese... comparación con Claro, os outros e pico claro. dos outros, Si non se tuvese, usa para nada. non ten alumeado exterior, porque o alumeado exterior está... Non, non conta. Como alumeado exterior? Sí que conta Sanfins. En Sanfins, o que ven, a ver, o alumeado que ven de todos os outros e de Sanfins, que hai de todos os outros ali? Do interior do edificio? Sí, pero se usa moi pouco. O que hai é todo o alumeado... Espere. Todo o alumeado exterior que hai, os proxectores que hai no exterior, o fogo que hai desde todo eso vai a ser recibo. Nas minas de Sanfins, igual, o alumeado exterior tamén, aquelas que se fundiron, que hai que recuperar, é así, que hai que recuperar. Ahora está independizado, por exemplo, o restaurante de alta, o que é o restaurante, e ese vai sin luces exteriores. Entón, sabrá que virá unha factura do exterior e virá unha factura do restaurante que apagará, pois a persoa que se nos vale. Cando todos os outros estivo cunha concesionaria e ojalá que volva a estar, o que é o interior do edificio, incluso o foco que está no lateral, o pagaba, se independizaba e viña independente sen arquivo porque lle había que liquidar o usuario. E as farolas viñan á parte, e ao mellor que poñen un contador distinto, e as pagamos noutra factura. Ahora mismo ten conxunto, eso. E había unhas lámparas que os vándalos sempre as estropean e que habría que recordar unha vez máis que iso costa gastos aos vecinos, que son as que están no chasis nautando, que dan unha iluminación no espacio. Sí, porque se rompen, a xente que vai a rompe a deteriora. E iso gasta luz tamén, moi pouquiña, porque son un tipo de luces que gasta, son de baixo consumo, pero tamén todo o consumo. E esas fins, no que é o espacio a carretera, pois igual hai que poñelas unha outra farola, Vale, así, porque de noite... mira, me ajuste porque eu penso que é un pouco desequilibrado o gasto que hai. Alguna cousa máis? Non, a nivel así de partido non. Vale. Señor Turnes. Unha pregunta, vai haber algo se preguntas para o público ou non? Non, que non é algo se preguntas para o público. Explico despois. A ver se o señor Turnes ten alguna intervención e logo... Sí, tanto cousiñas. Fai un par de meses salí abaixo do Seixido antes da curva, que antes da que era a escola, fixeronse dúas rampas de formigón por acceso a un par de puxeiras que hai ali. Está o formigón por encima da capa de asfalto. Iso, non sei, Vale. moi ben non está. Os vecinos se transmitiron a súa preocupación porque vamos, é un risco. Na cartera da Diputación? Sí. Pero que o formigón pasa un bocacho por riba do asfalto. É bastante peligroso. Nese mesmo cacho, xa fai máis de un ano e pico, faltan o cable das farolas. Xa se lle comunicou outras veces. Tanto ali como entre Chave e o Causouto, o cable das farolas falta. E, bueno, estáse poñendo farolas, tal como acaba de apuntar agora. Bueno, así pues, eses veciños, como eles din, tamén pagamos impostos. Hai zonas en que na Figueira que se roubou o sustituimos unha vez e volveron a roubar. Non, aí foi unha sola. E hai na Figueira dúas veces, ou dúas polo menos. Nos queda por volver a poñer un tramo en Vilar, que está oscuro, que é o que vai hasta a última casa de Vilar. A última casa de San Roque indo hacia Vilar. Nos falta un tramo aí e nos faltan tamén eses dous. Eran bastante saqueados eses, porque cando son de final de tramo, como pasaba na Silva, e non hai ninguna vivenda a continuación, as persoas que se dedican a ese desgraciado arte de sustraer o alleo, sempre empezaban por aí. E non nos dábamos conta moitísimo tempo.
porque nadie protestaba, porque non faltaba esa luminaria, hasta que seguían no seu traballo e empezaba a se detectar. E eses puntos, bueno, hai que recuperar, hai que poñelo, tan pronto se quite a licitación, estamos agora iso, de mantemento eléctrico, a próxima empresa, sea esta ou sexa outra, que abordará todas eses tramos que quedan por repoñer. Repuxemos moitos, porque había moitísimo cable sustraído no medio da poboación, había moitísimo. Foi un desembolso importante. Pero, bueno, xente E ve que da terra pouca e non da poñer. que a min sabe falta ese cacho xa fai bastante, mas Sí, non hai sí, todos é que todos preocupados por Foron todos roubados ao mesmo tempo. Sí, sí, eso foi, Entonces, é como a gripe. se foi sustraendo, se foi repoñendo o que estaba máis cerca das vivendas e quedaron eses tramos por medio que se van a repoñer agora. Vale. O xefe tamén toda a finca esa de casi unha hectárea interior e tal, cerca do núcleo urbano de Los Anos. Donde é? Esa que salió do Banco de Terras ou de... Pois digolle a verdade de hoxe, miña verdade, da alcaldesa. Pois que amañá tive unha visita institucional a unha administración, a Aguas de Galicia, a nivel municipal e tamén acompañado dos veciños, e que despois estiven todo o tempo aquí no Concello con tarefas propias do Concello e tamén tamén unha parte importante da mancomunidade de Salón Arranza por razóns obvias. Non tiven tempo ainda que pareza extraño, o lerei ahora cando chega a casa de ler a prensa. Me informarei e logo tan pronto o saiba e informarei. E unha última cousa, os accesos e as aceras que están aquí ao lado do local social incluído teñen aí os palés con material no medio das silvas e ervas e cosas varias. A ver, o Concello, sí, ten toda a razón, pero lle digo que pasou aí. Aí pasaron estes veciños así, cara de poucos. Sabe que hai unha finca particular que está pegada ao local social e ao local dos veciños, que se derrubou pois todo un muro encima de eso que estábamos, dese pasillo que estábamos intentando facer, vale? Se contactou con eles, viven fora, para que retirasen o escombro e tamén para intentar negociar para adquirir a finca que está inmediatamente na parte inmediatamente inferior do que é o local social. A día de hoxe non obtivemos resposta, seguiremos intentando, porque o ideal era ampliar esa zona e hai que levantar ese muro, porque se deteriorou a caída do muro de arriba, e iso non quer decir que non haxe que retirar ese material provisionalmente hasta que se intente volver a contratar e que esas persoas accedan pois a vender ese terreo. Sería interesante para tomar aparcamento propio do local, para ver que ali non hai onde deixar o coche cando hai xente que acude a facer actividades ali. Bueno, sabemos todos, non hai onde aparcar porque é unha zona de difícil acceso para a cidade. Iso non quere decir que xa se empregou parte dese material, a zona que hai adoquinada, aquí onde todos os vehículos tiraban cos bancos todos os días e se tamén producían desperfectos eles mesmos, así como nas inmediacións da piscina, as escaleiras de acceso por aquela zona que estaba toda aquel pequeno talud que estaba deteriorado, viñeron de aí, se aproveitou dese material. Rematou, señor. Sí. Vai a volver a facer intervención, señor Padre. Non quería facer unha consideración nada máis. Quería, en vista da xente que agradecerlle a xente que veo hoxe, sobre todo Hoxe sempre. eu recordo plenos baldeiros, entón, bueno, unha Xa viñeron outras veces. vez que hai algo de xente, pois agradecerlle e sobre todo aos miñeiros de San Fins, porque consideramos que levan unha temporada con bastante maltrato por parte de institucións alleas ao Concello e incluso por algúns grupos do Concello tamén. Do Concello? Dos que integramos o pleno, non? Entonces, era mostrarlle o noso apoio, a nosa consideración e o noso estamos... Realmente pinta.
digo, pero eu digo o que sinto. Mira, Vale, porque... eu traio unha foto hoxe para denunciar tamén unha cousa, perdón, estou falando, despois falas ti, porque vamos a ver, eu quería denunciar unha obra que está en Marracín, porque, bueno, Ao final tiña razón eu que iba a volver a repetir. No, é que considero que está moi mal feita, pero aparte deso, é moi significativa, non? Porque, eu non sei se en Marracín chegou ao Río da Mina. É que aquí sabe un río rojo tamén. Un río rojo tamén, Eu non nesta fui. foto. Entón, este é un regato que hai en Marracín, que fixose por parte do Concello unha obra ou por parte dun contratista que, por certo, eu entendo un pouco, o meu non son as obras públicas, pero, bueno, eu considero que aquí hai unha veciña afectada que está se inundando cando chove as aguas todas que baixan por este canal en vez de vertelas para cruzar a carretera por estas bocas salidas, resulta de que vanlle para a horta. Entón, queda ya inundada. Isto é tan fácil, ou ben meter aquí un parapeto de hormigón, ou ben coller e poñer un canal, ou sea, un codo, e entubar directamente. Ben, Esta obra non a fixe. aparte, logo volveremos a saludaremos ao final. Sempre boca se xente no pleno, os que traballan na mina, os que son membros de listas de partidos políticos, os que formaron parte de listas, e xente que tamén nos está grabando para ter unha acta gráfica, non? Aparte de todo eso que suscribimos, sin ningún tipo de pillería, vamos a ese tema. Esta é unha obra que se fixo para hacer o acceso ao outeiro, e tamén se fixo o interior de Marracín, vale? Até se outra carretera, creo que unha actuación importante e necesaria. Aí nese punto, que fai referencia o señor Paradela, había un fundimento da carretera importante por culpa desa regata. Se fixo, se hormigonou, se canalizou, e había un tubo que xa pasaba para as fincas de frente con esa agua. A veciña coñece perfectamente, por suposto, e xa me fixo chegar o que a ela lle pasa, e que é fácilmente solucionable, e se vai a solucionar. Ahora mesmo están en Marselle e están en CES, e tampouco acaben esa actuación pequena que se fará sin ningún tipo de problema. E o que lle pasa a señora é que hai dúas afluencias de agua, a dunha presa que, por certo, hai que actuar tamén os veciños sobre ela, porque as presas hai que telas limpas, é unha presa que trae agua e outra e se xuntan. Entón, o que fai unha agua, os que estén de presas de regadío sabedes, unha agua frena a outra. O que hai que facer é poñer algo que separe para que non confluyan as dúas afluencias de agua, e unha non frena a outra, simplemente. Non creo que teña ningún problema esa veciña e que yo solucionaremos, porque hoxe, cando se marchaba o capataz, que vai estar uns días fora, que conocei, e dixeme tan pronto regresara, que iba a ir comigo e o tenía tratado para facer esa actuación. E porque a entrada de Marracín non se deixou ben rematado, porque se deixou a cuneta lista sin entubar na parte dereita, e despois hai unha actuación que quedou sin facer. Ali quedou, non sei por qué, será porque aquela veciña non é simpática ou... Sí, eso se utilizou. Non sei, eu non falei con ela. No, pero eu sí. Eu vim a obra. Pero eu sí. Aparte, cando se lle vai poñer agua a Fontacela? Eu sí. Cando se lle vai poñer agua a Fontacela? Vamos, lle saltou o turno a todos os compañeros, saltou o seu turno. É moi importante todo isto que está haciendo, me gusta que diga eso, Mira. Se fixo unha actuación en Marracín como nunca se tiña feito, vale? Necesaria, que quedou super ben. E ojalá poder facer, sí, super ben. E o que había antes eran uns baches grandes, e non estaba hormigonado esa. Ojalá en todas as aldeas do Concello pudésemos ter como temos esa entrada en Marracín, vale? Ese lado dereito que vostede fai referencia, e tamén o veciño do fondo, non somente ese lado, senón tamén outra casa que hai de frente indo hacia a saída de Carantoña, porque hai outra vivienda ali. O comprenderon perfectamente. Ao principio, claro, sempre hai que, non falo de vostede, xente que lles di ese tipo de teorías, non? É que porque nunha casa, a veces ti tes que amobrar
as habitacións de arriba, dos pisos de arriba e o comedor, pero tens que decidir. E entonces o que faz é todo o que podes e deixas, se ese tramo do lado dereito non se pudo facer nesta ocasión, eu xa falei con eles de facer unha próxima actuación. Pero tamén hai plantados fora do peche algunhas cousas que teñen que desaparecer. E a cuneta? Algunhas cousas que teñen que Sí, desaparecer. E a cuneta? E que outras deberon desaparecer no seu momento, como desapareceron as demais, que tampouco desapareceron. E que impiden unha visibilidade terrible. Aquela cuneta, tan fondo. A cal se refire? Sí, porque ten unha cantidade enorme de auga e que haberá que proteger por riba como sexa. A cal se refire vostede? Entrando A izquierda. a dereita ou a esquerda? Entrando a izquierda. Entrando a esquerda. Moita auga nunha dirección e na outra. Pero arriba hai un coche baixo e toca. E nos entubou justamente, no, está, incluso se corrixeu, porque eu xa vi, se corrixeu con triángulo máis de formigón, como sei